Os ollos do Miño Producións presenta Contos e máis contos, un podcast da Radio Sieiro, a radio do Cole de Crecente. Romance de Sansón Carrasco. Era o tal Carrasco, amigo de Don Quixote, era bachaler o mozo e lucía un bo bigode. Gustáballe facer bromas e tamén falcatruadas, así que se lle ocurreu darlle a o Quixote batalla. Vestiuse de cabaleiros con armadura de espellos, montouse nun cabalo branco e foi buscar os dous lelos. Don Quixote e Sancho Panza andaban por un lameiro e chegou Sansón Carrasco co seu chaleque de espellos. Retou ao bo Don Quixote e acabaron polos suelos. Dábase por gañador o rapaz dos espelluelos. Pero sorprendentemente esta vez non foi vencido o Quixote vehemente, senón o retador fino. E así aprendemos todos que nunca podes saber o resultado de algo, non que gañar ou perder. O plan que levaba o mozo de vencer ao cabaleiro quedou para outro momento, porque o Quixote venceu no.